Unidades de hoy tenemos pechuga de pollo, kilo, 5,40 €. Papel higiénico Scottex, 12 rollos, 2,49 € Y rodaballo Prodemar de 2 a 2,5 kilos, kilo, 13,99 €. Gadis, en confianza. Radio Coruña, Radio Ferrol, Radio Nordés, Cadena Ser. Hoy por hoy en Las Rías, Isabel Bravo. Hola, ¿qué tal? Son las 12:26. Es un día de cielos grises, cubiertos de lluvias intermitentes, con 13 grados en A Coruña pleno, 13 Ferrol y 13 en Costa da Morte. La cita en A Coruña a estas horas está en el Palacio Municipal de María Pita, en el concello. El ministro de Transportes y Movilidad Sostenible, Óscar Puente, presenta el plan director del Corredor Atlántico para Galicia, con el tren de mercancías, en este caso, como eje fundamental. Ha viajado el ministro en uno de los nuevos trenes Abril de alta velocidad desde Chamartín, acompañado por la alcaldesa de A Coruña y también de otras autoridades. Decimos que la noticia está ahora mismo en el Palacio Municipal de A Coruña y allí está nuestro compañero de Radio Galicia siguiendo los pasos del ministro Íñigo Caínzos. Adelante, buenos días. ¿Qué tal, Lisa? Muy buenos días. Sí, pues ahora mismo está el comisionado explicando esas inversiones que está haciendo, que hace el Gobierno central en el Corredor Atlántico. Se van a ir dando detalles a medida que avance la presentación y los grandes anuncios los va a reservar Óscar Puente, tanto en lo que se refiere al Corredor Atlántico como dices, en lo relativo a los abriles, esas frecuencias que se van a ampliar, sobre todo a partir de finales del mes de julio, cuando se consigan acabar las obras en Chamartín, que es lo que ahora está limitando un poquito el tráfico rodado hacia esta esquina del mapa. Óscar Puente, que como dices, ha hecho ese viaje con la alcaldesa de A Coruña, con Inés Rey desde Madrid, han volado a 300 km por hora, han probado también ese cambio de ancho, que era una de las claves a sortear en Taboadela, y han hecho un tiempo un poquito más reducido, no tanto en el tramo Ourense-Coruña, sino en el anterior, ese viaje con el capital, con A Coruña. Gracias, Íñigo. Vamos a volver a conectar en hora 14, lógicamente, con la actualidad que se centra en María Pita, con esos anuncios que esperamos cumplan las demandas de los gallegos y las gallegas con respecto a la alta velocidad después de tantos retrasos. Llegan los trenes Abril, por fin, y van a permitir, por ejemplo, pues casi triplicar el número de plazas en A Coruña, según informa la delegación del Gobierno. El próximo martes empiezan a operar. Vamos ya ahora hasta Ferrol, en la jornada en la que Óscar Puente visita precisamente Galicia, pues Ferrol reivindica mejoras en su conexión ferroviaria. El alcalde José Manuel Rey Varela espera que el Gobierno se comprometa con partidas reales para el tren hacia Coruña, ese tren de cercanías que no acabamos de tener en la provincia. Raúl Salgado, Radio Ferrol. Buenos días. José Manuel Rey Varela, alcalde de Ferrol, pone el acento no solamente en el corredor atlántico, sino también en la conexión convencional entre Ferrol y A Coruña para que redunde en mejoras para los usuarios habituales del servicio de ferrocarril. Lo hace en una semana en la que el Bloque Nacionalista Galego ha pedido explicaciones al Ministerio de Transportes por el anuncio de un nuevo retraso en la tramitación del bypass de Betanzos, una obra imprescindible para reducir la duración del viaje entre Ferrol y A Coruña. Se otorga un nuevo periodo de otros 3 meses para adaptar el correspondiente estudio a los cambios legislativos de los últimos años. Gracias, Raúl. También en Costa da Morte, noticia ao Estado. Continúa grave o peregrino, precisamente estadounidense, rescatado onte na praia de Mar de Fora de Fisterra. José Manuel Mira, Radio Nordés. Que tal, Isa? Segundo indican fontes sanitarias, o pronóstico é grave, continúa ingresado na UCI recuperándose das múltiples contusións e da hipotermia severa coa que ingresaba onte logo de ser rescatado na praia de Mar de Fora. Trátase dun peregrino estadounidense que estaba hospedado nun hotel da Vila do Cristo e que onte tivo que ser rescatado do mar por varios veciños que non dubidaron en lanzarse á auga para salvarlle a vida, poñelo a salvo, axudados por outras persoas que había na zona. Lograron sacalo da auga e esperar a chegada do helicóptero de salvamento marítimo que finalmente o trasladou ao Hospital Coruñés. Gracias, José Manuel Mira. Gracias, Raúl Salgado. Gracias, Íñigo Caínzos. Son las 12:30 de la mañana.
Centro Galego de Estudos, infórmate. Se eres capaz de facer certos sacrificios cando merece a pena, isto é para ti. Inminente convocatoria de 38 prazas de acceso libre para traballar no Concello da Coruña. 2 prazas de técnico, 13 de administrativo, 14 de auxiliar e 9 de subalterno. Se te interesa, visita os centros e infórmate chamando ao 604 003 275 ou na web informateoposiciones.es. Iniciamos novos grupos en maio. Hoxe queremos adiantarnos o Día das Letras Galegas nesta casa. En realidade, por toda Galicia espállanse retazos de poemas, de debuxos, de contacontos, de actos, de lecturas, concertos, presentación, todo para lembrar a Luisa Villalta. E para facelo precisamos o son dun violín. Onde reside a súa importancia? No seu amor pola palabra, na súa valía para os diferentes xéneros, na súa militancia pola lingua. Luisa poeta, Luisa dramaturga, Luisa narradora, ensayista, contadora, columnista, colaboradora desta casa dende a tropa da tralla, Luisa traductora, música, militante, profe, Luisa muller. Para entendela, para querer lela, imos hoxe neste oquiño de radio aproximarnos a súa vida e tamén a súa obra. E imos facelo grazas aos mozos e mozas que agora asisten a clase no Instituto de Sada, onde Luisa deu clase precisamente, no Isaac Díaz Pardo. Concretamente na biblioteca que leva o seu nome. Dende ali estamos agora, co seu retrato pintado na porta. Comezamos escoitando unha peza interpretada por Nelly Alonso e agora oídos ben abertos para Antón Díaz, Vera García, Lía Martínez e Lola Rodríguez. Adiante, rapaces. A amizade ten flor que rebenta nas paredes. Sobrevive da podremia mutua e só precisa das fiestras abertas onde nace e se deita o sol de dentro. Isto que acabades de escoitar é un fragmento dun poema meu e eu son Luisa Villalta, a través das voces do alumnado de primeiro de ESO do IES Isaac Díaz Pardo, instituto no que fun docente. Pero comecemos polo principio. Nacín na Coruña en xullo de 1957 e ao longo da miña vida interesáronme tanto as letras como a música. Estudei filoloxía galego-portuguesa, filoloxía hispánica, en Santiago de Compostela e tamén violino, como me gusta chamalo. Isto último levou a formar parte da orquestra desa vila e máis tarde da Suborquestra de Galicia. As partituras e a tinta dispostas sobre un caderno formaron sempre un todo complementario para min. Unha das cousas que máis gozaba era escribir, observar e comunicar aquilo oculto aos ollos pero non ao espírito. Procurar o transcendente no cotián, servirme da poesía, do teatro, da narrativa e do ensaio para deixar logo de eu marchar un anaquiño de min. Coa poesía na miña man, puiden achegarme aos problemas da nosa sociedade e reflectilos co poemario titulado Papagayo. Plasmei en obras como Ruido a miña firme defensa da nosa cultura, o papel da muller na sociedade e da necesidade de revalorizar a presenza da palabra e do pensamento nas relacións humanas. O pensamento é unha das chaves que nos achega ao futuro sen esquecer o pasado. Isto entronca coa miña faceta como docente e, concretamente, este centro que foi a miña casa desde o ano 1991 ata o 2004. Permitiume achegarme a unha contorna rica en historia, e as persoas, tanto alumnado, compañeiras, compañeiros e familias, que tiven a honra de coñecer. Aquí sempre quedará unha parte de min. Quero deixar paso a todo o que segue, que non é pouco, mais non sen antes recitar outros versos que din así. Isto é poesía, un ruido provocado, fronte á rutina. O rito da palabra tensa a pel do mundo, un tambor que desperta. A pel estremécese porque baila, porque recoñece que a morte baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste.
Para querer e para entender temos primeiro que coñecer. E se algo caracterizaba a Luisa Villalta era a súa paixón pola escritura e pola música. Por iso estamos a escoitar esta peza interpretada, a ver que o nome é moi difícil, por Uctawit Martins o violín. O instrumento que tocaba a Luisa e que tocou pois neste instituto, no Isaac Díaz Pardo, enchido de traballos desta galega polifacética, pero coñecida sobre todo polas súas poesías. E para mostra este poema recitado por Lola Souto. Luisa Villalta, en concreto, 2004. Nacín. Abriuse o caborco globular do meu ollo. O vento dispersou o día un instante e caín, xunto a toda a miña xerazón no trinque da idade, como se nunca antes, aínda que sempre. Toda a miña xerazón, abano de cristal, cansada como a min, no cansanzo do pai cego, no cansanzo da boa en silencio e da nai rota de recoser as coplas aprendidas na saia da boa. Rompín o primeiro poema, o perder de vista os pais, os amigos, os compañeros ausentes dos cables telefónicos, tribo derivada en permutación permanente. Aconteceu romper tantos primeiros poemas, como veces nacín desmedida de min tras de min. E aínda despois de cada resurrección, a man no contacto da man e non de ningún deus, senón daquel ser predestinado que comigo en min se revelaba, e contra quen eu me rebelo ao lembrar as palabras nas que dicimos creer teimudamente. E unha tras outra fomos fracasando, ata a victoria final, ata a victoria continuamente revelada e rebelde. Pois aquí vai este achegamento pequeno, falado, contado, lido por mozos e mozas do IES Isaac Díaz Pardo. Luisa, vai por ti.
En 20 minutos chegamos ás 2 da tarde até a esa hora. Estamos aquí nesta previa do Día das Letras Galegas. 13 graus, marcan agora os termómetros en Sada. Somos un equipazo, somos un montón. Non sei se podería aplaudir ou dicir hola a xente do Instituto de Isaac Díaz Pardo. Pero que ambientazo, pero como isto? Estamos aquí todos moi nerviosos, moi tensionados, e non, hai que quitar eses nervios. Bueno, a xente que está como nos micros de pé pode estar nerviosa todavía, damos os permiso, vale? Pero ata as 2, como dicíamos, imos lembrar a figura de Luisa Villalta, desta muller que deixounos cedo, pero deixounos moito, Paula Portela, Uxía Bernárdez, Joana Vicente, Carla Díaz e Leonardo Pita teñen máis para vos. Luisa Villalta cultivou non poucos xéneros. Teatro, narrativa, ensaio, realizou traducións, pero será no eido da poesía onde colleitou maiores éxitos. Publicou en vida 4 poemarios: Música reservada, Ruído, Rota ao interior do ollo e En concreto. Ademais dos poemarios póstumos Papagayo e Palabras ingrávidas. Seguindo a Armando Requeixo, pódense extraer da súa produción poética 5 eixos temáticos que procedemos a ilustrar coa lectura dos seus versos: a música, a cidade da Coruña e a nación, a muller, a metapoética e o compromiso coa sociedade. Do poemario Ruído, 1995. A música pode ser a explicación das estrelas, en baile magnético polas tebras do espanto. As tebras vestidas de seda en ansellos, secretamente aniñados na nosa materia. Explicar, como explican as fontes, o torrente que move as entrañas do tempo, modulándose en sulcos, en carnes e terras, dun non ser necesario que nos vive por dentro. Estamos en alma, nada máis admeter esa perda, como quen denuncia un roubo. Concédenos o don de ser prosaicos, todo ven dunha célula que se deriva, e vai musicalmente cara unha cadencia rota. Despois, todo seguirá, pero será outra cousa. Do poemario En concreto, publicado en 2004. Ven o vento do mar, perpasa a cima do monte, e ven bismar as partes feridas da nosa historia incongruente. Parece mentira o vento, o santo San Pedro que se levanta do mar, acaneando sobre a gadoupa cravada nas illas, e ven vendarnos o pé encetado pola rata, aquelas ratas que nos afusilaron tan sen remedio como bois mansos que éramos todos ata aquel mesmo día. E máis mansos despois, agardando cada verán o xeneral abafante que decretaba as festas en estado de sitio. Bois nós, adicados ás amorosas tarefas de alindar os bens do noso ou tremer no recordo insomne que a ponta do campo das dormideiras nos facía soñar e esquecer. Mais soñar e soñar aínda con despertares de rúas altas e novas na cidade máis profunda, a do alén de nós, do alén e alento da nosa historia prohibida. A teimuda espera reside aquí e espera. Espera aínda, espera o vento de sementar na grela que nos vai quedando, onde a pesar do tempo criamos os nosos beiros de flores, roseiras, margaridas e dormideiras tal vez, mais dormideiras loucas para despertar as ánimas, coas ondas escachantes nas portas dos anxos, e máis as ánimas estradas ante o campo dun Santo Amaro en Viso, convencido, vencido, seducido pola morte. E unha vez o vento veña e acabe por vir, de bismarnos tanta pezoña. Orzaremos por fin, orzamentos sen fin, proa nós. Do poemario Ruído, publicado en 1995. Seducida no leito interior da torre fechada, adormece a muller que agora desperta. Óvese un grito de abismo adherido, mudo de soidade, grita nos muros, cala a fronteira e a guerra, grita seu grito que grita, fala en soños aínda, pero ecoa o temor de que as ondas repitan, salgadas de séculos, o afundimento ritual que a devolva ao silencio. Do poemario Ruído, publicado en 1995. Que pasa? É que non temos tizas de cores para pescar na marea dos detritus? Ah, non, este pou non foi feito para pisar tan fino, porque engordou os pés nas corredoiras, cara as illas cegas de outros mundos. Mentres os fillos, aquí os fillos se fartaban de esquecer aos pais nas miradas baleras dos avós, nos cristais dos grandes edificios, que de súpeto naceron, que naceron da choiva do cansazo. Que noxo, e agora unha mancha de aceite no papel. Esta máquina de habitar, que chora ou se de sangre. Aplauso para os vosos compañeiros, por favor. Mentre soa esta outra peza de violín, porque precisamente coa música imos ir vertebrando esta edición especial de Hoy por Hoy no Día das Letras Galegas.
Damago a interrumpir pezas tan fermosas, pero bueno, falando de pezas fermosas, dende Radio Coruña queremos declararnos moi fans da serie documental sobre a figura da escritora Ada Falperra que fixo a Real Academia Galega. É pura elegancia e redonda que o seña, redondo, porque esa é outra característica da esencia de Villalta, a elegancia. Esta docuserie son 6 capítulos chamados Antes da palabra, o son, a melodía, a armonía, o silencio, o ruido, e último capítulo, o eco. Feita con moitísimo gusto porque engancha, ela enganchaba, hipnotizaba, enchen de emoción este docu as persoas que participan nel porque a queren, porque a lembran, a súa nai, a súa irmá, os seus amigos e compañeiras. Por certo, algúns dos participantes desta docuserie que vos recomendamos pasarán por aquí hoxe, non queremos adiantar máis, pero animarvos a poñerlle imaxe a través da canle de YouTube da Real Academia Galega, lembrade e tecleade Luisa Villalta, a rebelión da palabra. Din os seus que a escoita de Luisa era atenta. Eso vos pedimos agora. Atención para este fragmento da serie. Nesta peciña aparecen moitas testemunhas. Queremos subliñar as da súa irmá Susana e as súas amigas Pilar García Negro e Ana Pillado. Escoitamos. Proctología Coruña, patro... A muller dos ollos increíbles. Ela é unha escritora magnífica, con obra, a verdade que espléndida, moi ampla, moi diversa. Unha obra tremendamente prolífica e escrita nuns límites temporais moi curtos, porque estaríamos falando prácticamente da década dos 90. Tivo unha relevancia fundamental na poesía, pero tamén noutros xéneros que precisamente esa faceta poética eclipsou. Tamén é narradora, escritora de textos dramáticos, articulista. Unha artista total, unha muller absolutamente polifacética. Creo que era unha persoa preocupada, unha voz literaria preocupada pola xustiza coa muller, pola xustiza social. Unha persoa que buscaba ese equilibrio. Non pode ser máis actual, non pode ser máis moderna, non pode ser máis sensible o que está pasando, non? É un manifesto de futuro. De compromiso político, do sermos muller, do sermos galegas, do estar no mundo. Para os días non eran 24 horas, eran o mellor 27. Entón, esas 3 horas que todo o mundo as utiliza para dormir, ela as utilizaba para a creación. Ela fai certa a máxima dos clásicos gregos, cando dicían que todas as artes son amigas. É unha persoa inesquecible, na súa figura completa, a muller, a escritora, a intérprete musical, sobre todo tamén a amiga. Unha amiga entrañável des que a coñecín até o seu prematuro falecemento no ano 2004. Luisa Villalta pervive na memoria de xeito continuo, de xeito moi firme. A sensación con Luisa é que en todo este tempo foi que estaba viva. A vocación de escritora agroma xa na adolescencia, cando estuda o bacharelato no Instituto Eusebio da Guarda. Despois no instituto, que fixo literatura, e lle deu unha profesora que a ela lle ensinou moito, e a profesora encontrou en Luisa unha capacidade especial para a literatura, que foi María Teresa Taboada. Sí. Un referente a nivel cultural, a nivel humano, a nivel de compromiso político, do sermos muller, do sermos galegas, do estar no mundo e por suposto tamén unha gran creadora, unha artista total, unha muller absolutamente polifacética, un ser cunha sensibilidade exquisita, cunha elegancia tamén ética e estética que se transmite en todo o seu legado e en todo o seu ser. Ela era unha persoa fondamente intelectual, non no sentido pedante do termo, en absoluto, que nunca ela practicou o menor divismo nen distancia clasista absolutamente con ninguén, senón no sentido de unha obra e unha poesía en concreto e o resto de toda a súa produción fondamente reflexiva, racional, moi preocupada
pola comunicación, pero por unha comunicación intelixente, non banal. E ao tempo, asemade, era unha muller extremadamente cordial. E subliño un aspecto dela fundamental, que é o seu gosto e a súa sempre actitude de escoitar para ávidamente aprender. Querería nada máis que ler unhas palabras que pertencen a unha carta respecto de un libro dela, que é o que me envía. O libro é Ruido, que marca un antes e un despois na súa carreira, na súa trayectoria literaria. Ela di que non sabe a ciencia certa o resultado, mas sí a intención con que foi escrito. Dignidade, respeito, diálogo e acción. Parece un telegrama da súa propia identidade como persoa, como profesora, como activista e como escritora. A Campa 2024 tamén é cine. O programa do Encontro Internacional inclúe o documental M sobre os menores migrantes non acompañados e a curta gañadora do Goya 2024, Aunque es de noche, sobre a infancia que vive ás escuras na Cañada Real. Do 7 ao 9 de xuño, vémonos nos xardíns de Méndez Núñez da Coruña. Consulta o programa en redeacampa.org. Nueva tienda Mialcampo Oleiros, en Rúa Real, de lunes a domingo de 7 a 1. Seguimos cerca de ti para que ahorres en tu día a día. Abrimos los 365 días de lunes a domingo de 7 de la mañana a 1 de la madrugada. Al campo, sales ganando. En Flexicar hay muchos cars. En Flexicar hay muchos cars, hay muchos cars. En Flexicar hay muchos cars, hay muchos cars. En Flexicar hay muchos cars. En Flexicar. Flexicar, muy flexi, muchos cars. Recupera tu peso ideal con tu plan 3 de Laboratorios INSA 10. Que no te pese el verano. Descubre tu mejor versión en tan solo 20 días. Drena tu organismo, detoxifica y quema grasas. Da en la diana con tu plan 3 de Laboratorios INSA 10 y pierde peso de forma saludable. De venta en farmacias y herbolarios. ¿Para qué nos bombardean? Millóns de nenos e nenas son víctimas das guerras, de desastres naturais desoladores. Foxen a procura de refuxio. Para falar de todo isto, para entender, é necesario o Encontro Internacional Acampa pola Paz, na Coruña, do 7 ao 9 de xuño, nos xardíns de Méndez Núñez. Esperamos vos. Consulta o programa en redeacampa.org. Tu profesión no es quedarte dormido encima de la página 102 del temario preparando las oposiciones. En Adams te vamos a ayudar a conseguir tu plaza para dedicarte a tu verdadera profesión, porque solo Adams lleva más de 65 años ayudando a miles y miles de opositores a conseguir la plaza profesional con la que sueñan. Aprovéchate de nuestra experiencia y entra en adams.es. Proctología Coruña patrocina la información deportiva. Y ahora sí, antes de llegar a la 1 de la tarde, vamos a actualizar la información deportiva con el lío que hay ahora mismo en el Depor. Tenemos que ver si ha terminado o no. Yo no sé si los alumnas de este instituto sois del Depor, ¿sí o no? ¡Sí! Que se oiga un poco más, ¿no? No se oye nada. ¡Sí! Ah, vale, tenemos un celtarra, creo. Bueno, en fin, luego le cortaremos el micro. El caso es que tenemos que conectar con Adrián Candal, que lo tenemos en Abegondo. Hola, Adri, muy buenas. Hola, muy buenas. ¿Cómo que no son del Depor todos? Eso no puede ser. Hay que ser del Depor. Hay uno que no. Pero que eso yo no entiendo. Eso hay que solucionarlo. Ahí los profesores del instituto tienen que solucionarlo, no puede ser. Oye, yo te puedo preguntar también si estás contento tú con los profes y las profes del instituto, porque
Adrián Candal, Elena Candal va a este instituto, viene aquí a este instituto. Sí, en primero de eso, así que nada, a tratarla bien, porque ella también es muy del Depor, así que nada, estamos muy contentos todos, claro que sí. Le mandan besos desde aquí. Bueno, el caso es que ya que estamos aquí con chicos y chicas, que los chavales se nos han rapado el pelo, Adri. Bueno, sí, algunos de ellos, sobre todo los más jóvenes, ¿no? Han cambiado Mella, entre otros, Martín Ochoa, han lucido esos rapados. Bueno, pues es lo que tiene también la juventud, ¿no? Cambios de look habituales y es una forma también de celebrarlo. De momento Imanol Díaz, que no lo ha hecho, sigue con sus rizos, ha aguantado la presión y acaba de terminar ahora su comparecencia. Estaba diciendo que la semana, bueno, pues que ha sido de muchos festejos, que también se lo merecía, pero que ahora hay que ponerse serios porque el escudo que representan, el del Depor, tiene que defenderse también correctamente. En los 4 partidos que quedan son 2 de la liga regular, intrascendentes más allá de récords que pueda conseguir el Depor o de, bueno, pues defender con honor esta camiseta, y luego ese partido doble ida y vuelta con el Castellón, donde se va a decidir quién es el equipo que tiene el título de mejor de los 2 grupos, y por supuesto el que lo gane tendrá ese premio añadido del año que viene, que el calendario va a estar apretadísimo, sortear la primera ronda de Copa del Rey. Así que bueno, muchas rotaciones. Ha dicho también Imanol que no sabe qué va a hacer con la portería porque quiere que los 2 porteros que tiene, porque sabes que Germán Parreño está lesionado ya para lo que queda de temporada, quiere que los 2 porteros, Eric Puerto y Alberto, tengan minutos de aquí al final. Así que bueno, se espera que va a ver un Depor, bueno, pues muy novedoso, ¿no? Con caras nuevas, con titularidades que no teníamos previstas hasta el momento. Y, por ejemplo, sin Lucas Pérez, que está sancionado, el hombre un poco de los últimos días. Fíjate, otro dato también espectacular, los 2 próximos partidos, que son los 2 últimos de Liga, el Depor no se juega nada, y se han agotado las entradas para los 2. Para el de fuera de casa, desplazamiento que va a ir la gente, insisto, simplemente para celebrarlo, porque el Depor ya está ascendido. Se han agotado las entradas que ha puesto la Real Sociedad para el Depor, y para el encuentro de la última jornada, dentro de unos días en Riazor, frente a la Real Unión de Irún, también ayer han durado, Teba, 50 minutos las entradas. Ha habido colas en la plataforma virtual y han volado todos los billetes. Por lo tanto, bueno, pues yo ya no sé qué decir del tema del Depor y de la afición, que es increíble. Continúa la Depor locura. Bueno, y sobre ese conflicto abierto que se establecía después del ascenso entre Depor, entre el club y el concello, ¿hay nuevo capítulo? De momento, compás de espera. Lo último fue la advertencia que lanzaba el Depor ayer a última hora, instando al Concello de A Coruña a poner fecha y hora definitiva para la firma de ese acuerdo, en los términos que el Depor decía de prorrogar el acuerdo que todavía está en vigor. Y bueno, pues pendientes de cuando se pone punto y final a ese conflicto, que parece que por momentos se enturbia de nuevo, y la verdad que es un aspecto, bueno, pues bastante desagradable, ¿no? Yo creo que al final llegará a un acuerdo, pero por el camino queda una muy mala imagen. Pues Adri, te escuchamos en Coruña Deportiva. Muchísimas gracias por estar con nosotros y dale un bico a Elena, ¿eh? Pues se lo damos. Un beso. Adiós. Es la 1, las 12 en Canarias. Golpe de Bruselas contra la empresa matriz de Instagram y Facebook. Contra Meta, la Comisión Europea le abre un expediente por no garantizar la protección de los menores en sus redes sociales. Karina Garbi, buenas tardes. Buenas tardes. La Comisión Europea abre un procedimiento de infracción para decidir si Meta ha infringido la Ley de Servicios Digitales en 3 áreas. La primera, si el diseño de Facebook e Instagram protege a los niños de desarrollar conductas adictivas, si los sistemas de verificación de edad son eficaces para protegerlos de contenido no adecuado y si ponen las medidas suficientes para proteger la privacidad y la seguridad de los menores. La apertura del procedimiento se basa en un informe de riesgo que se envió el pasado septiembre y si la Comisión prueba que Meta incumplió la norma, podrá imponer sanciones. Con este es el segundo expediente al que se enfrenta Meta. A finales de abril se abrió otro procedimiento formal por publicidad engañosa y falta de herramientas para controlar la desinformación en periodo electoral. Una quincena de países han pedido a la Comisión Europea que endurezca todavía más las políticas migratorias. Quieren que se estudie la posibilidad de crear centros en terceros países para deportar a los inmigrantes rescatados en el mar. Nicolás Castellano. Con Dinamarca a la cabeza, pero con ultras como el gobierno italiano
como firmantes, estos 15 países piden ir aún más allá que el Pacto Europeo de Asilo y Refugio, que supone ya de por sí un portazo al derecho migratorio de asilo, y quieren ahora que se expulse sin garantías a los recién rescatados en el mar a terceros países, siguiendo el modelo del acuerdo de Italia con Albania o el de la Unión Europea con Túnez. Una portavoz de la Comisión Europea ha remitido a los 15 firmantes al recién aprobado Pacto Europeo en esta materia, pero afirma que el comisario del ramo la estudiará. España, que no firma esta carta, es el país donde más personas han llegado este año por vías marítimas irregulares, más de 21.000 personas, seguidas de Italia y de Grecia. Sigue el encierro de los estudiantes pro-Palestina en el decanato de la Facultad de Filosofía de la Universidad de Valencia, donde se han suspendido las actividades administrativas esta mañana. Fuera, decenas de personas respaldan también esa protesta, piden que la universidad rompa relaciones con empresas de Israel. Valencia, Juanma Graner. Son varias decenas de estudiantes que corean consignas en apoyo de sus compañeros encerrados que advierten que no se marcharán. Una miembro de la plataforma ha explicado a la SER que tras muchos intentos para hablar con el rectorado, este accedió a recibirles ayer, pero no ha servido de nada. Según esta estudiante, la universidad puede condenar el genocidio, pero si mantiene relaciones con instituciones de Israel, eso no sirve. Nos importa poco que se pronuncien formalmente contra un genocidio, bueno, o sea, es un paso, pero si eso se hace a la par que se colabora con empresas que financian activamente un genocidio y un régimen de apartheid en la población palestina, yo noto una hipocresía y una violencia tremenda. Mientras, fuentes de la universidad aseguran que no tienen contactos con empresas o instituciones de Israel. En todo caso, respetan la protesta, han suspendido las actividades administrativas del edificio afectado y permitirán que el encierro continúe. En Santander, el Frente de Estudiantes también pide a la Universidad de Cantabria que corte todo tipo de acuerdos con centros israelíes. Le pedimos también que corte relaciones con aquellas empresas que fundamentalmente están financiando a Israel o que tienen grandes relaciones comerciales con ellos, puede ser el Banco Santander, por ejemplo, o como puede ser Solvay. Y también vamos a incidir en otro tema que nos parece importante, que es que hay un posgrado en la UC, que es de inteligencia militar. Queremos que se elimine porque consideramos que también hoy en este campus en Cantabria, donde tienen previsto acampar. El Partido Socialista acusa al Ayuntamiento de Madrid, de manos del PP, de manipular un informe oficial sobre las obras en la vivienda de la pareja de Isabel Díaz Ayuso tras recibir un expediente lleno de tachones, con hojas en negro y con falta de información. Los socialistas han presentado esta mañana una denuncia ante la Oficina Municipal contra el Fraude y la Corrupción. Desde el Ayuntamiento, la portavoz Inmaculada Sanz asegura que lo han integrado así por protección de datos. Hay que respetar la protección de datos, hay que respetar, en ese sentido, los derechos de todas las personas que viven en nuestra ciudad, sea quien sea. Lamentablemente no se ha hecho así por parte de otras instituciones y desde luego nosotros no vamos a contribuir al señalamiento público de nadie y se va a hacer todo como se hace de manera habitual en este ayuntamiento. Ese expediente sigue su curso y ese expediente tendrá una tramitación como tiene cualquier otro expediente en nuestra ciudad. El Ministerio de Igualdad ha comunicado ya al Ayuntamiento de Almería del PP que le retira la financiación de la polémica campaña contra las agresiones sexuales que ha puesto en marcha con carteles en los que se ve a mujeres y a niños con una frase: si dice no, no es sexo, es agresión. El consistorio ha retirado únicamente la cartelería en la que aparece la imagen de un menor. Mariola Lourido. Igualdad considera que la campaña no se encuadra en modo alguno en ninguno de los ejes y medidas propuestas y recogidas en el Pacto de Estado contra la violencia de género. No le parece suficiente que haya retirado el polémico cartel en el que aparece el menor. Cree que la campaña en su conjunto no responde a los objetivos de la lucha contra la violencia machista. Por eso, el departamento que dirige Ana Redondo da hoy un paso más, exige que se retire, por supuesto, el logo del Ministerio y del Pacto y le quita la financiación. Son 18.000 euros que el Ayuntamiento de Almería, gobernado por el PP, tendrá ahora que devolver. Deportes, Óscar Ejido, buenas tardes. Hola Laura, buenas tardes. La última hora es que, como contaba anoche Santi Ortega en el larguero, Jesús Navas deja el Sevilla, será el jugador con más partidos y más títulos de la historia sevillista. Santi Ortega, buenas tardes. ¿Qué tal? Buenas tardes. Se marchó llorando el futbolista del Sánchez Pizjuán ayer en el partido frente al Cádiz. Esta mañana lo ha comunicado a la plantilla en presencia del presidente, al que él mismo había avisado. El motivo principal parece ser el agotamiento por la situación del club, que deportivamente está cayendo en las últimas temporadas, y el asunto lo llevaba masticando ya hace meses. Es su idea: un año más de fútbol en destino más exótico, y retirada se le despedirá el día 26 en el antepalco. Se va una leyenda, 688 partidos en 17 temporadas, 39 goles, 4 UEFA, 2 Copas del Rey, una Supercopa de Europa y una Supercopa de España con el Sevilla. Además, hoy se cierra la jornada 36 de la Liga con 3 partidos. A las 7:30 la Unión Deportiva de Las Palmas recibe al Betis, con los canarios metidos en el lío del descenso tras las victorias anoche de Cádiz y de Celta. A las 9:30 el Barça juega en Almería sin Ronald Araujo, que no ha viajado por culpa de unas molestias en la rodilla, y tampoco va a estar el sancionado Gundogan. Además, a las 10 la Real Sociedad recibe al Valencia. En baloncesto, hoy Unicaja y Baxi Manresa
juegan en el primer partido del playoff y en el Giro tenemos etapa llana con final al sprint y la Vuelta ha anunciado que la edición de 2026 va a empezar en Mónaco. No te creas tan importante. ¿Qué es lo más importante que has hecho hoy? ¿Estás harto de que todo sea súper trascendental y súper importante? Sí, chicas, sí. ¡Me caso! ¿Cuál dirías que ha sido la decisión más importante de tu vida? ¿Qué te hace sentir importante? ¿Por qué tenía que perderlo todo? ¡Ay, Dios! ¡He ganado! ¡He ganado! ¡He ganado! ¿Qué tal llevas lo de lo importante es participar? Francamente, querida, eso no me importa. Ya puedes dejarnos tus mensajes de voz en el WhatsApp del programa. El 681-016731. Esta noche hacemos el faro importante en la SER. El Faro, con Mara Torres. Cadena SER. Pues es todo, volvemos a las 2, la 1 en Canarias, en hora 14 con Javier Casal y seguimos en cadenaser.com. Cadena SER. Servicios informativos. ¿Sabías que hai un novo contedor de reciclaxe? Un novo? Sí, o contedor marrón. É no que botamos os restos de comida. E conteche un segredo. Sí, sí. É un contedor máxico. Máxico? Pois sí, porque devolve a vida aos residuos en forma de compost. E ese compost vai medrar a natureza? Deamos unha nova vida á materia orgánica. Usa o contedor marrón. Sogama por un futuro sostible. Xunta de Galicia. Hoxe en familia é ouro todo o que reloce. Paleta de porco enteira ou media peza, 3,49 euros o kilo. E ameixa branca, 9,99 euros o kilo. Familia é máis aforro. E máis teu. Aforra cada día en Autoservicios Familia. Empresa colaboradora co acontecemento Todos contra o Cancro. Hai un galego na Lúa. Aquí galloso no ano 2324, dende a superficie da Lúa. Boas noites. Combo inmortal. Ven a R con Netflix e Amazon Prime incluídos e prepárate para centos de anos de entretemento. Infórmate no 1445, tendas R ou en r.gal. R. Boemos. Claudio, súper cerca de ti. Superprecios de cercanía en el especial Elige Galicia. Queso denominación de origen Arzúa Ulloa Andolina 650 gramos, 5,79 euros. Detergente líquido Discipline Marsella 30 lavados, 2,59 euros. Súper nuestro y súper bueno. Dime, ¿qué harías si te dijese que vas a tener otro hermano? Iría corriendo por toda la casa por Matías e iríamos a hacer una fiesta. A tus hijos, tener más hermanos ya les parece la mejor idea del mundo. Sé egoísta, amplía la familia. Asociación Galega de Familias Numerosas. Por fin, por fin, por fin, por fin. Ven a Gadis, el precio no es un problema. En nuestras oportunidades de hoy tenemos pechuga de pollo, kilo, 5,40 €. Papel higiénico Scotex, 12 rollos, 2,49 € y rodaballo Prodemar de 2 a 2,5 kilos, kilo, 13,99 €. Gadis, en confianza. Aitana, Juanes, Vetusta Morlaar de Bogotá, Joel López Luz Casal, Carlos Arnesinova, Ilegales, El Columpio Asesino y muchos más en el Festival Portamérica. Música, gastronomía y comunidad del 4 al 6 de julio en la Azucreira de Portas, Pontevedra. Abonos y entradas de día solo en portamérica.es. ¡90 aniversario! Radio Coruña Cadena SER. La 93.4. Antes, ahora, siempre. Hoy por hoy a Coruña. Teba Chacón. Pasan 10 minutos da 1 da tarde, comezamos esta nova hora no especial sobre as letras galegas de Radio Coruña. Estamos a escoitar a interpretación de Alba Conde do Conservatorio Superior de Música da Coruña, igual que o resto das pezas que
oiremos, que escoitaremos ao longo do programa. Como dicía, estamos neste especial sobre as letras galegas, sobre Luisa Villalta, dende o instituto onde deu clase, o Isaac Díaz Pardo, en Sada. Esta nova hora vais encher de convidados que a coñecen como profe, como compañeira, e tamén imos tratar de achegarnos o resto das súas diferentes facetas, a artista, a poeta, a narradora, a dramaturga, a música, moitas Luisas as que nos imos aproximar grazas ao traballo destes alumnos, que quero que volvan a saludar, a facer así tolerías. Que tal? Sí? Que giadiños, moitas grazas. E tamén a Pilar García López, que é a súa profe de Lingua Galega e Literatura, a Lasca Lueiro e Maisana Álvarez, profe xubilada, e tamén o noso equipo do programa. Por favor, fortísimo aplauso para Antonio Pérez, David Iglesias, Santiago Ulloa e Javi Rodríguez. Aplauso. E agora imos calmarnos de novo, imos meternos de novo no especial, no programa, neste ambiente, e facer unha pequena intro cun soneto de Xavier Seoane. Este soneto constitúe unha elexía que compuxen hai anos e que se publicou no 2004 no libro Vagar de amor e sombra. É un soneto das nocturnas auroras, na lembranza de Luisa Villalta. Tiñas un lene azul sobre das horas máis lentas e as redomas máis dormidas. Pero xa o teu país son as feridas, bolboretas nocturnas das ardoras. Houbo na túa vida un sol de amoras, palabras como rolas perseguidas, saias de arás e luz, estremecidas cestas de abellas virxes e sonoras. Sobexo, agora, o voo das escuras abelaíñas nun branco lenzol e un violín a boiar nun mar de loito. E miro eses areais de augas tan puras, mais non vexo o vagar de algún remol, nin o concerto azul da noite escoito. Hoy por hoy a Coruña. Teba Chacón. Carrasco y García Clínica Dental patrocina la primera entrevista. E de cara aos vindeiros minutos temos connosco un convidado ben especial, ben querido por esta casa, Xurxo Souto. Moi bo día. Moi bo día, Teba. Ves, además de presentar onte a noite os premios Martín Kodax a música, penso que se falou moito de Luisa. Pois sí, teño xa a voz un poquinho tocada porque foi unha experiencia musical extraordinaria. Estou en Pontevedra, no Pazo da Cultura, a gran celebración da selva diversa da música galega contemporánea. Por certo, houve premiados coruñeses, coruñesas, Lucía Aldao, Brais Morán, en fin, maravilloso. E aí está, pois proclamamos que Luisa Villalta, esta grandísima autora, non é só patrimonio da literatura. Ela dicía que a música e a poesía era o mesmo, e así o comentamos. E é máis, que a música leva sendo o soporte dende a máis alta poesía galega dende hai 800 anos. Hai 800 anos xa cantábamos en galego. Miña irmana fremosa, traedes comigo a la igrexa de Vigo, o mar saído os cancioneiros medievais, o trovador Martín Codas. Levamos 800 anos cantando en galego. Levamos tendo a música como soporte da poesía 800 anos. E esa é a proclama que fai Luisa Villalta no seu libro Outro lado da música e poesía. Levamos sendo un pobo de artistas tamén moito tempo. O teu último traballo chamase así e ten por subtítulo O método Luisa Villalta. Claro, somos un pobo de artistas, as galegas, os galegos, como todos os povos, pero cando nos dan unha oportunidade, nós tamén. Dicía Luis Seoane, un da Avenida de Hércules, Luis Seoane, o gran pintor,
queremos facer feliz o mundo coa nosa diferenza. E estamos conseguindo. Mira que había goiros que decían, que isto do galego acaba, se resulta que os proxectos que andan polo mundo son proxectos de mulleres. E proxectos de mulleres que cantan en galego. Estou pensando nas Tanxugueiras, estou pensando nas Fillas de Casandra, estou pensando xa nos nomes clásicos como Mercedes Peón. E ese libro, Somos un pouco de artistas, o método de Luisa Villalta, acude a esa idea que comentaba antes. Música e poesía é o mesmo. Gracias á música, a máis alta poesía chega a lugares insospeitados. Pensa, por exemplo, nas nosas aboas, nas nosas bisaboas, que non tiveron clase de galego. Non había, era franquismo, non se podía. Sin embargo, accederon a Rosalía de Castro, a Curros Enríquez, a Francisco Añón, gracias a quen? Pois gracias á música de Pucho Boedo e os Tamara. Levaime, airiños, como unha folliña seca. Música e poesía sempre unidas. Pero, un momentiño, o mundo musical sempre está depauperado, sempre está pouco considerado. As persoas que escriben versos, poemas para cancións, non se lles chama poetas. Como se lles chama, Teba? Compositores, cantautores... No, chamanse letristas. Creadores, letristas, no, claro. No, letristas. É moi duro, non? Unha persona que escriba un poema que chaman letrista. Sí. A mí non me... En fin, aí hai un toque peyorativo. Pero claro, cales son os grandes letristas, os letristas máis prolíficos da música galega? Os que escribiron máis letras para cancións. Pois son, por esta orde, Rosalía de Castro, Curros Enríquez, Manuel María, José Emilio Ferreiro. Chámalle letrista a Rosalía de Castro. En fin, hai que dar unha volta a todo isto, claro. Pues sí. Que non consideremos a música como un xénero menor. Non, a música popular é moi grande. E esa é a proclama da propia Luisa Villalta. Unha cousa, Xuxo, xa sabes que tamén aproveito, este ano estamos de 90 aniversario por esta casa, por Radio Coruña, esta casa que atúa grazas a ese programa senlleiro, dende logo todavía lembrado e tantísimo polos ouvintes, a Tropa da Tralla, no que Luisa Villalta participou algunha vez. Claro, Luisa ve moito polo programa e tivemos unha gran empatía, porque digamos que dentro do mundo da literatura, isto digo dende o cariño, Luisa Villalta era unha rara avis, porque non era moi ben comprendida. Por exemplo, tento ser sintético, ela no seu tratado compara a Álvaro Cunqueiro con Bela Bartók. Ambos os dous utilizaban elementos arcaizantes como unha forma de modernidade. Os profesores de literatura coñecen moi ben a Álvaro Cunqueiro, pero non saben nada de Bela Bartók. Entón, ela chegaba a Tropa da Tralla e con ese entusiasmo musical que facíamos entre todas, pois sentíase moi cómoda. Esa proclama, por exemplo, de reivindicar os nomes dos lugares que se taparon. Hai todo un gran barrio na Coruña que se chama Los Rosales. Pois non son Los Rosales. O nome tradicional era Val de Fontán, e ninguén o sabe. E iso convertiuse tamén en parte da súa poesía, o seu último libro dedicado á propia cidade da Coruña, en concreto. Entón, había unha sintonía absolutamente maravillosa. E tiven a honra, sabes que ela morreu de súpeto. Sí. Sentiuse mal, doeulle a cabeza, pensaba que era unha dor de cabeza, era meningitis, e morreu de súpeto. Pero xa lle dito ao seu editor, a Miguel Ángel Fernandbello, que fose presentar o seu libro. E tiven esa grande honra de presentar nun lugar que gustaba tantísimo, nos Xardíns do Recheo, ese libro tan grande que é unha referencia máxima para a cidade da Coruña, o gran poemario da Coruña, que leva a propia música do Mar do Orzán, e ten ese epíteto tan bonito, cidade tatuada na pétrea pel do mar. Que bonito, Xurxo. Non, a Luisa Villalta é maravillosa. Non sei se chegaste a coñecer. Non. Ben, pois eu recordo no Conservatorio da Coruña, no antigo Conservatorio, que estaba ali na Palloza, que era así un ambiente, pois eso, antigo, era camiñando que era todo luz, a carón do seu gran mestre de violín, Celso Béjar. Estou certo que moitas persoas lembrarán a este grandísimo artista. Coñecín a Celso Béjar e dixome algúns libros dedicados por Luisa Villalta, hai anos. En un deses libros pon porque hai que vibrar o silencio, como ti me ensinaches. Aí está Luisa Villalta, vibrando o propio silencio coa maravilla das súas palabras. Xuxo, ás veces a oportunidade que nos dá cando presentamos diferentes libros, aproximaciones e achegamento máis a figura creadora. Que sacas dela? Que destacarías dela? Sacaría a súa curiosidade e a súa dimensión heterodoxa.
Vemos unha fotografía de Luisa Villalta e vemos unha rapaza especialmente linda, especialmente elegante, unha muller que transmitía cordialidade, pero tiña un pensamento realmente alternativo, diferente, rupturista, na condición da muller, feminista poderosa naqueles tempos, na concepción da poesía, que tiña que estar sempre unida á música. E nesa idea de que non hai, porque hai moita pedantería no mundo da literatura, como sabemos, bueno, pois que non hai alta cultura e baixa cultura, que só existe a emoción. Ti podes escribir unha sinfonía con contrapunto e fuga, que se non emocionas vai ser un exercicio. Pero ti podes cantar un canto de verse moi humilde, se o neniño, a neniña que tes no colo, queda dormida, cumpriches a máis alta función poética. Dicíame, perdona que me vou agora esa anécdota, ele estaba tocando con o seu grupo Escaino, con Paulino, con Xosé Luis, con Juan Fernán, con Juan Fernán Bello, tamén compañero en Radio Coruña, e actuaron unha vez, e a cosa estuvo ben. Acabou o concerto, e ben, discreto. Pero entón apareceu un velliño entre o público tocando un violín con 2 cordas, nada máis. E empezou a darlle, e montou unha revolución festiva, e foi unha apoteose. E o remate, entre tanta euforia, achegouse o velliño a Luisa e díxolle: que bonito sería saber tocar o violín. E que me tomo o violín. Claro, e dime Luisa, que gran lección de vida acababa de me dar ese home. Eu, con todos os meus anos de conservatorio, de altos estudos musicais, era incapaz de transmitir un petisco, un anaquiño de emoción que transmitía ese home. Entón, destaco iso, o poder da vida, a emoción, que está a música da realidade que está aí, agardándonos, deixémonos de complexos de superioridade literarios e lancémonos a sentir a música da forza da vida. Xurxo, unha última cousa antes de deixarte, ademais, que descanses esa maravillosa voz que tes, esa potente voz. Bueno, gracias. Estamos... Realmente é unha voz moi bonita, Bueno, grazas. Falar da súa militanza, ¿no? Da súa militancia, do seu amor pola lingua. Claro, ela foi educada como toda a xente da súa xeración nun tempo no que o galego non se ensinaba na escola. Era unha realidade allea. Ela descobre esa realidade e sitúa como un elemento central para o coñecemento do mundo. Trátase de ser persoas cosmopolitas, trátase de ser cidadáns do mundo. Pero o único xeito de ser cidadán do mundo é comezar por coñecer o mundo que tes diante do teu fuciño. Porque senón és un provinciano, sigues o que che ditan outros. Entón, ela fixo ese compromiso absoluto pola lingua galega, como cerna primeira desa alta poesía que tamén é música e que nos queda para sempre. Xa sabes, o primeiro libro, Música Reservada, non sabemos quen somos, pero sabemos que vibramos co son da realidade. A realidade tamén ten momentos duros, hai disonancias, por eso o segundo libro leva o nome de Ruído, e finalmente ela, despois de esa viaxe en persoal de búsqueda, encontra a súa música. E esa música era esta propia cidade. É un lugar onde, cando para o ruído dos seres humanos, na alta madrugada, escoítase o mar. E o mar está dicindo Orzán, Orzán, Orzán. Palabras bonitas para facer feliz ao mundo todo. Xurxo Souto, moitísimas grazas por acompañarnos esta mañá tan especial. Grazas a ti, medra música, medra poesía, medra palabra de Luisa Villalta. En la última edición de Tirando de Tres, Goran Huskic, jugador del Leima Basket Coruña. Cuando entras en competición, cuando ves que estás a punto de conseguir, que puedes, que trabajas mucho todos los días, muchos entrenos, eso también suma en este sentido que quieres más, aún más. En el canal de YouTube de Radio Coruña Cadena Ser, Tirando de Tres. Aquí hablamos de lo nuestro. Aquí hablamos de baloncesto. Con la colaboración de Arquivolta y San Brandán.
Si elegir es ahorrar for you, tenemos una nueva promo pensada para ti. Elige entre más de 800 productos a solo €1. Sí, todos a €1. Conservas, charcutería, huevos, yogures, productos de todas las categorías a solo €1. Hasta el 23 de mayo en hipermercados, market, web y app. Carrefour, aquí poder elegir es poder ahorrar. ¿Para qué nos bombardean? Acampa pola Paz convócanos a falar da infancia e a mocidade refuxiada. Esperamos vos no 8º Encontro Internacional nos Xardíns de Méndez Núñez da Coruña, os días 7, 8 e 9 de xuño. Mostras fotográficas, palestras, documentais. Recuperemos a humanidade. Consulta o programa en redeacampa.org. ¿Buscas sumergirte en una nueva cultura, idioma y manera de ver la vida? Con Adastra podrás hacer cursos de verano, trimestre y año escolar en residencia o familia en destinos por todo el mundo. adastra.com.es. Infórmate en el 981 92 71 30 o en nuestras oficinas de Federico Tapia 39 primero. Adastra, quien bien te quiere, te hará viajar. Vuelven los versos de Rosalía de Castro, la prosa de María José Queiján. Y de Castelao, Blanco Amor. El 16 y 17 de mayo vuelven las autoras y autores gallegos con más fuerza que nunca. Cunqueiro, Manuel María. Con un 10% de descuento en todas sus obras en gallego en el Corte Inglés y en su web, salvo libros de texto. Domingo Villar, Manuel Rivas. Día de las Letras Galegas en el Corte Inglés de A Coruña, Santiago de Compostela y Vigo. Desde lo alto del Paraño llega Aguas do Paraño. Un agua mineral natural, ligera y digestiva. Ideal para la preparación de alimentación infantil y dietas bajas en sodio. Llámanos, te la llevamos gratuitamente desde el manantial a tu domicilio. Aguas do Paraño. Pídela en el nuevo Bag-in Box. Higiénico, práctico y seguro. Aguas do Paraño. Hoy por hoy a Coruña. Teba Chacón. Pasan 27 minutos da 1 da tarde, se Xurxo Souto achegámonos a Luisa Total, a artista Total, agora Xiana Míguez, Paula Portela, Pablo Casal e Leonardo Pita, e nos achegará ela como se fosa, bueno, como a narradora que ela era. Adiante, rapaces. Luisa Villalta desenvolveu a súa faceta como narradora co relato A taberna de Irlandés, coas 11 historias que compoñen a súa obra Silencio, ensayamos, e coas novelas Teoría de xogos e As chaves do tempo. Desta última procedemos a facer a lectura dun fragmento. As chaves do tempo. 2001. No tempo en que había reis na Galiza, houbo un que tivo fama de nobre, xusto e de bon corazón. Durante o seu reinado nada faltou a xentes, nen o millo, nen o peixe, nen o gando. As vilas eran pequenas, pero todas elas ben diferentes. Se en Carral había pan, en Cambre queixos e leite, en Muros e Vigo peixe a manchea, en Santiago artesáns cantos se quixer, e na Coruña comerciantes que vendían e compraban, ademais de facer beneficiosos tratos cos outros países de alén mar. Este rei chamouse Arturo, en honra de outro que dis que fora seu parente antergo. Pois, que se saiba, este rei tivo 2 fillos, don Afonso e don Pedro, criados severamente, porén sen descuido das máis nobres artes como son a música e as cantigas. Como os fillos eran 2 e este rei só quería o mellor para o seu pobo, pensou resolver o problema da sucesión antes de que ocorrese calquer desgracia. Non parecía ben a don Arturo a lei pola que o herdeiro fose o primoxénito vivo, como facían noutros lugares. Acordou o rei pedir axuda ao seu máis fiel confidente, o sabio Merlín, que vivía no alto do mundo, o único lugar desde onde, dicían, se podía vistar o tempo todo, sen antes nen despois. Esta foi a solución, e así llela comunicou aos seus 2 fillos o rei Arturo. Amadísimos fillos, amañá partiredes a guerra que os moitos inimigos deste feliz reino nos teñen tendida. Como vou vello, e sei ben que non nos volveremos a ver, teño deber de vos entregar as chaves do reino. Pero habedes de saber que, obedecendo a altos designios, mandei que estas 2 chaves fosen diferentes, unha de ouro e a outra de ferro. A de ouro abrirá as portas do reino á fortuna, a de ferro a desgracia e o sometemento. Ningún de vos saberá cal é a chave que lle tocou en sorte, como nin eu mesmo sei xa, porque feitas que foron polo mago Merlín, que sempre me asistiu cando tiven del falta, suxeriume esta solución e para iso empregou na súa feitura unha aleación en todo similar á vista, o tacto e o sonido. Cada un, por tanto, pensará así que pode ter unha chave ou outra, de xeito que as súas accións serán sempre cuidadosas como se posuíse a mellor, e intentará librar de desgracia o reino, porque non veña a ser manifesto que a súa é a chave da destrucción. Viñeron anos de guerra, de traizóns, de persecucións e encarceramentos. A Afonso fora usurpado o reino e estaba desaparecido, e o seu irmán Pedro, que non tivera ocasión de reinar,
Acudiu ao mago Merlín para que este lle aclarase de que estaba feita a súa chave, se de ouro ou de ferro. E así lle falou o mago Merlín, que vivía no alto do mundo, o único lugar desde onde dicían se podía avistar o tempo todo, sen antes nen despois. Eu fabriquei as chaves de xeito que non se diferenciase unha da outra. E tanto que non se ian diferenciar xa que as fixen do mesmo material. As dúas chaves son idénticas, porque só a crenza de que a propia era de ouro faría que tanto un como o outro actuásedes de forma correcta. O teu irmán Afonso era ríxido e duro. Era fácil que el chegase antes ao poder, pois elexía sempre os mellores cabaleiros cos mellores cabalos. Baixo o seu mandato, o reino ia ser ordenado, harmonioso. Tanta ia ser a prosperidade que encontraría que estaba en posesión da chave de ouro. Ti, porén, es brando e doce. Os teus seguidores encóntrase sempre entre os pobles e os plebeos, porque amas a debilidade e os débiles amante a ti. O teu mandato non contentaría os ricos e nobres. Ti mesmo pensarías que tiñas a chave de ferro. Agora ben, esta opinión non había de durar moito. Ao longo do reinado do teu irmán, habería prosperidade, pero fecharía a porta do reino a liberdade e a felicidade e abriría ao sometemento. Nese momento, sería cando todas as esperanzas se cifrarían en ti e todos pensarían que a túa era a chave de ouro e non a de ferro. Ben pensado, non é? Escóitame ben e lembra. O mundo cambia. O ser humano non. Por esa razón, ten a facultade de volver unha e outra vez sobre os seus pasos. Son os mesmos medos, as mesmas ambicións, o mesmo modo de sentir e tamén, por outra parte, a mesma arela de concordia e xustiza. Sobrepasamos xa a 1:30 da tarde e imos comezar unha mesa redonda interesante porque o dicía a irmá de Luisa Villalta o comezo do programa, sacamos ese fragmento da serie documental que a Luisa houbo profes que lle marcaron fondamente e penso que aquí temos profes que foron alumnos os que Luisa marcoulles fondamente. Vou saudar a Benito Portela, exalumno e alcalde do Concello de Sada. Moi bo día, como estás? Hola, bons días. Moitísimas grazas, estános a gustar moitísimo ir a Sada, Agora estamos aquí que non paramos. Pois nós, desde logo, non podía ser de outra maneira, estamos encantados de que veñades e, sobre todo, eso, a esta biblioteca que leva o nome de Luisa, a este instituto que leva o nome de Isaac Díaz Pardo, que ten unha trayectoria importantísimo desde o punto de vista social e cultural na vida de Sada. Moitísimas grazas por incluirnos nese programa extenso, ademais do Día das Letras Galegas no Concello, ben interesante, que non para. Sí, incluso, un programa que coido que para a figura de Luisa nunca será suficiente todos os homenaxes que podamos facerlle, aínda que outro día Rubén decía nun acto aquí no mesmo instituto, pois que ela mellor non lle gustaría tanto, pero sí que lle gustaría escoitar, por exemplo, hoxe a alumnos como Rubén e Lito, non, que son tan importantes e que tuveron unha participación nesta homenaxe a Luisa e en outros eidos dos que Luisa se sentiría orgullosa, non? Por exemplo, Lito co libro do Pazo de Meirás que facilitou que o Pazo pasase ao patrimonio público. Entendo que para a Luisa sería un logro realmente importantísimo que o Pazo volvese a ser do pobo e gracias a xente como Lito, que participou directamente, pois creo que sentiríase moi orgullosa. Lito, que me diste todo isto? Pois nada, un placer estar aquí no Instituto de Sada, que para min é unha casa, porque estudei aquí durante 3 anos, impartín aquí clase, volver sempre un placer. E máis con este motivo, non? Eu cando regresei aquí como docente, despois de estudiar, para min iso supuña un privilexio tremendo, foi unha etapa moi ilusionante, pero ademais era un reto, porque impartir aulas no mesmo centro no que Luisa me deu clase a min, marcando a tantas xeracións, ao final era
era unha responsabilidade, non? E, bueno, polo tanto, bueno, pois un placer. Imos agora con todos, deixademe que saúde tamén a Marisol Doval, a directora do instituto que temos aí. Simplemente, Marisol, que sei que tedes moito traballo estes días para darche as grazas pola acollida, tes uns alumnos maravillosos. Bo día. Grazas a vos por achegaros hasta o Instituto e achegar a radio a todos os que aquí estamos. Para nós unha honra tervos aquí, aos compañeiros Rubén e Lito e a Benito como representante do Concello. Si para nós Luisa está presente todos os días dende que recalou aquí, porque xa sabedes que estamos na biblioteca que leva o seu nome, pois este ano está sendo especialmente emotivo para nós, esta semana en concreto, porque nos devolve aquela época na que podemos disfrutar pois Rubén, Elito e Benito como alumnos, eu como compañeira un ano que foi aquel curso 2001-2002. Gracias por estar aquí, é un placer tervos aquí e disfrutar deste encontro, desta posta en común entre todos. Grazas. Rubén Anido, moi boas tamén. Que tal, como estás? Bos días. E todos afirmabades, non? Porque, claro, teñen que vir moitísimas lembranzas. Estes días remóvese todo, para ben, pero bueno, que ao final é unha persona a que queríades e queredes. Sí, a ver, Luisa, pois, a verdad que creo que marcou a moitos adenses, pois nós camiñamos por Sada, vivimos en Sada, falamos con xente daqui, que nos di, pois, teño un recordo moi positivo, moi cariñoso de Luisa, porque Luisa non só era unha profesora que daba a súa materia, ela era profesora de lingua galega e literatura, senón que tamén, pois, a súa dimensión humana, a súa dimensión de persoa comprometida coa realidade, esa profe que estaba cos alumnos, que os apoiaba, que nos deu a coñecer a historia de Sada, a historia de Galicia, a historia de que non só podíamos ser cidadáns dunha vila ou dunha comunidade autónoma, senón do mundo, pero dentro dunha conciencia, bueno, de país ou desta maneira, sí. Non sei se tedes algunha anécdota que podades contar aquí no ar sobre, bueno, pois esa presenza de Luis a nivel profe. Porque claro, isto gustalles moito aos nenos. A ver, que se atreve, sí? Atrévome, a ver, xa contei moitas veces. Teño varias anécdotas, pero unha delas é, por exemplo, a min deume clase en COU, no último ano do instituto. Difícil. No curso 97-98 deume unha optativa que era a literatura galega do século XX. E acórdome que no primeiro trimestre ela, pois, non tiña feito o exame, o día do exame. E chegou cun exame manuscrito, que de feito teño por aí guardado. E o fixo antes de entrar no instituto, tomando un café, comentou ela, chegou a clase, viña cun chapeu, toda elegante, non? Sentouse ali e dixo, mira, díxonos, traio-vos este exame manuscrito da miña man porque olvideime de facelo, tal, e o fixen tomando un café, tomando algo nunha cafetería aquí fora, non? Dicir, pareceume un acto de elegancia total, non? Total. Que fermosa anécdota. Tamén quero que me digades, Benito, no teu caso, como lembras a profe Luisa? Bueno, é diferente que Rubén, para min era unha asignatura obligatoria, non iba pola rama de letras, era literatura galega, pero conseguiu cautivar porque, como dixeron eles antes, falaba moito de historia, non? E a realidade que nos facía contextualizar a literatura dentro realmente do momento en que se viviu, dos problemas sociais da época, non? Ela, claro, veíase, eu creo que, bueno, están eles aquí, son todos profes, escritores, e que vaya eu a decir algo. Isto impón moitísimo, pero que eu creo que o feito de dar tantos anos de literatura fomentou que ela tamén fixese esa literatura social, non, con un gran contido social e de preocupación, porque realmente era con esa paixón con que ela explicaba por que
trataban esa temática no determinado momento os diferentes escritores da literatura galega. Eu sí que teño moitas anécdotas como alumno e tuve a sorte de compartila en outros ámbitos, pois no tema da agricultura era socialmente, ambientalmente era unha persoa moi comprometida, desde o punto de vista do compromiso político tamén fomos compañeiros de militancia, e, polo tanto, compartimos moitos momentos non só como alumno, sino tamén, xa digo, en outros eidos da vida, e sempre foi unha persona que tiña unha certa autoritas, que a súa opinión facía pensar aos demais. Non só por profesora, sino se dabanlle en todos os eidos certa relevancia a súa opinión, porque tamén hai que contextualizar, ahora estamos falando de Luísa, despois de moitos anos, cando lle deu a Rubén Alito, seguramente tería moita obra escrita, cando me deu a min clase, prácticamente non tiña obra publicada, ou o mesmo ano que publicou Ruído, no 91. Non se coñecía a súa faceta, nós, os alumnos dela, non coñecíamos a súa faceta como escritora cando chegou aquí. Iso é reseñable tamén. Ela non facía promo, por así decir, dela mesma, non? É reseñable dúas cousas tamén. Desvelamos a nosa idade. Bueno, eso non pasa nada. Por outra parte, sí que cambiaron moitas cousas. Por exemplo, hoxe aquí na súa biblioteca, isto era o gimnasio. Claro. Hai que asumir ese cambio e que os tempos van pasando, e volvo con Manuel Pérez Loureiro, con Lito, para quedarme cunha palabra que dixo Benito, cautivar, non? Porque ela o sabía facer co seu alumnado, é fundamental. E o mellor estás ti aquí por isto. Sí, pois en gran medida, sí, non? Cautivarnos para algo que era moi necesario, para o amor e o aprecio por a nosa identidade, por a nosa cultura, nun contexto social como o de Sada, a área metropolitana da Coruña, no que, pois, en certa medida vivíamos de costas, non? E, pois, éramos todos, tiñamos o castelán por lingua materna. E entroncando un pouco co que decía Benito, facer pensar, que eu creo que era a clave das clases de Luísa. As clases de Luísa parecía que non tiñan unha estrutura definida ou que non estaban organizadas e que non obedecían un esquema demasiado claro, e, sin embargo, despois, conforme te adentrabas nelas, todo conducía a algo, non? Ela fomentaba moito o debate en clase. Obviamente, a min impartiume lingua e literatura galega e foi a miña titora. E obviamente tratábamos aspectos relacionados con lingua e literatura, pero ela traía constantemente a clase aspectos da realidade máis inmediata e da realidade global, de actualidade, para facernos pensar, para facernos falar en galego acerca deses aspectos, non? E para abrirnos un pouco as perspectivas, que é algo que sempre se agradece, pois, cando estás, pois, iso, en terceiro deso, cando tes 14 ou 15 anos. Tes esa sensibilidade para acoller a xente que fai que movas a cabeciña. Falamos de cautivar e agora imos deixarnos cautivar de novo polos alumnos e alumnas do IES Isaac Díaz Pardo. Imos chegar ao momento estrela do programa, eu aviso, porque isto é moi importante que vai suceder aquí. Imos a chegarnos a Luísa dramaturga. Bueno, foi moi cortiño, pero foi un placer enorme. Rubén Anido, Manuel Pérez Loureiro, Benito Portela, Marisol Doval tamén. Moitísimas grazas por esta mesa redonda ben fermosa. Grazas. Un aplauso forte. Agora sí, momento estelar para escoitar o Paseo das Esfinxes con Xiana Míguez, con Lola Soto, con Daniela Calvete, Carla Díaz, Pablo Casal e Félix Prado. Imos aló. No campo da dramaturxia atopou tamén Luísa unha forma de expresarse dende os comezos da súa produción literaria. Publicou un concerto para un home só, en 1989, O representante, en 1990, O Paseo das Esfinxes, en 1991, do que procedemos agora a ler unha escena. As certezas de Ofelia, en 1999, e Os 12 anos da guerra, no 2001. Ascende a luz. Aparece no escenario 4 esfinxes nos seus pedestais. Teñen a boca entreaberta como se as estivesen paralizando no momento de comezar un bocexo. As súas expresións serán lixeiramente diferentes, indicando o sexo. Femininas, A e D, masculinas, B e C. Aínda que as súas posturas e aspecto xeral deben ser idénticos.
As esfinxes presiden un paseo que percorre o escenario. Á dereita ves o comezo dun camiño que se perde ao fundo. Escoítase unha voz infantil que canta. Aparece en escena unha nena na que apunta nos primeiros signos da adolescencia. O seu vestido debe ser exótico e clásico a un tempo. Túnica curta e velos transparentes, sandalias e o cabelo solto e natural. Trae na man un aro e no cinto un saco con tabas. Ven cantando cunha alegre actitude de xogo impúdico. Fermosa cantaba na casa dos rizos, longos cabelos chegaban ao mar. Os barcos urdían no fundo da alma, mais nunca seguían aquel seu cantar. Lisis, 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 contesta, non me enfades. Que? Fai caso a túa nai, non quero que cantes esa canción. Ouviche? Por que? Porque o digo eu, esa canción non a debe cantar unha rapaza decente. A min góstame, aínda que non a comprendo. Nen falta que fai, o que tes que aprender é todo o que che ensina o mestre, o vello sabio. Debes facer o que el che diga e esforzarte na túa preparación. Ensinarame o significado da canción? Non importunes con tonterías, acabánose as cancións. O que tes que aprender son as diferentes ramas do saber, como corresponde a unha rapaza da túa idade. Queres ficar solteira entón, ou acaso sen fillos? Nai, Que? eu non quero aprender. Non volvas a dicir iso. Queres matarme? Que non se entere o teu pai. O que digo é a verdade. Que desgracia. De que non debo inteirarme? As mulleres andades sempre con segredos. Como a lúa, gardades celosamente unha cara oculta, chea de misterio, poder, sabiduría, pero como sempre se oculta, só deixades ver a metade de vos mesmas. Imos ver, que desgracia é esa? A túa filla, que non quere estudar, que vai ser de nós? Non é iso exactamente, déixame explicar. Non hai nada que explicar, nen nada que opinar tampouco. Até aí podemos chegar. Anda, que vas chegar tarde a túa lición. O mestre estará agardando. Ten en conta que é vello, non o debes facer esperar, non ten moito tempo. Non o necesito, o que eu quero aprender non o sabe. Revolucionaria. Que escoito? O que ti queres aprender? E logo, que sabes ti o que hai que aprender, cativa? Olla para a túa nai ou para min. Debes estudar moito aínda para chegar onde nós. Fíxate ben, a nosa posición é cómoda e segura. O ceu está sempre no seu lugar, até é inmutável. E ti debes prepararte para ocupar o teu sitio entre nós neste paseo o día en que contraias matrimonio. Mentres, atende os consellos e os oráculos. Obedece e aprende. E agora anda, que xa chegas tarde. Con desgaña, Lisis colle unha pizarra e un lápiz. Afastase un pouco cantando a canción do principio. Anda entre as esfinxes e, pouco a pouco, chega até o extremo do escenario, onde se supón que remata o paseo e comeza o camiño. Como se comprendese, vagamente, relaciona as palabras mar, barcos, etc. con algo que está máis alá, na dirección do camiño. Ante estas descobertas, sofre un arrepío e recúa. Lisis colle a pizarra e comeza a escribir. Meu amor, 2 pontos. Non, así non me vai entender. Camiñante descoñecido, 2 pontos. Tal vez, iso está mellor. Sombra da lúa nos meus cabelos, iso é. Só así entenderá o único que pode entender. Espero que te encontres ben de saúde. Como podo ser tan ignorante? Descoñezo as palabras do amor. Lisis, chegas con retraso. Terei de falar cos teus pais. Ben, comecemos a lición. De que correspondía falar hoxe? Xeomartirio. Xeomartirio? Non recordo. Bon, en fin, escribe. Tomemos unha recta a prima. Estamos? Unha recta. Os camiños son rectos. Os camiños? Que teñen que ver os camiños? Os camiños... Esa lición é algo máis avanzada, Lisis. Queres ir demasiado a presa. Os camiños, como todos saben, son figuras xeomárticas, compostas. É dicer, nen rectas, nen curvas, senón unha interacción de ambas unha vez asignada a capacidade vectorial a cada un dos segmentos. Está claro? E non podemos pasar esa lición? Niso estamos. Continuemos. Tomemos un camiño a prima. Escreves? Logo os camiños son rectos. Por suposto. Acabo de explicalo claramente. O que sucede é que non estás atenta. Os camiños son rectos, pero tamén curvos e, mesmo triangulares, os máis perfectos, porque son abstraccións. Entón poden ser calquer cousa con tal de que razoemos aritmética ou matematicamente. Non me entendes? Entenderíasme se prestades atención. Terei que falar cos teus pais. Eles tampouco saben o que é un camiño. Non seses insolente. Claro que o saben. Como crees, senón, que chegaron tan alto? Pero que faz? Ven aquí, a lición non rematou aínda. Lisis obedece. Hai moitas cousas que quero saber. Como é o mar?
A pregunta está mal formulada. Quereirás dicer que é o mar? Pois o mar é un ente composto de auga, sal e materia orgánica que se encontra nun estado de perpetuo Os meus movimento. cabelos poderán chegar ao mar algún día? Pero que cousas absurdas dis. E os barcos como son? Mestre, viu vostede algunha vez un? Un barco? Non fai falta velo para saber que a técnica de navegación se E a Casa do remonta... Riso? Vostede xa foi? Dígame como é. Pode ir eu a Casa do Riso? A Casa do Riso... Nos meus tempos era... Non e non. Como se che ocorre? Esas cousas non as debe aprender unha señorita. Pois hai tantas cousas que quería saber. Esas xa as irás aprendendo. Pero volta, ven, non vayas por aí, non teñas presa. Maravilloso momento estelar, ensalzando a figura de Luisa Villalta como dramaturga co Paseo das Esfinxes, e do Paseo das Esfinxes imos pasar o libro das columnas para descubrir a Luisa Villalta máis comprometida, grazas a Xiana e máis a Pablo. Adiante. A Luísa máis comprometida cos máis desfavorecidos, cos que sofren injusticia social, cos oprimidos, atopámolo nos artigos que ela publicou no semanario A Nosa Terra e que foron compilados no libro das columnas, 2005. Pero temos todo un pobo, o que se di todo, que por primeira vez se planta verdadeiramente unánime baixo decisión de nunca máis. Falta saber, nunca máis que? O chapapote dende logo. Pero isto é tan só a proba, o detonante, porque para ser verdade, nunca máis ten de significar toda unha serie de decisións políticas. Nunca máis confundir os dereitos cos favores. Nunca máis quedar ben cos xefes e os caciques. Nunca máis hipotecar o interese de todos polo propio. Nunca máis confiar na protección clientelar do poder. Nunca máis consentir a piratería de despacho dos especuladores. Nunca máis delegar as responsabilidades políticas. Nunca máis esquecer que Galiza depende de nós. A proba do chapapote ten de ser conclusiva. Agora xa sabemos para sempre que estamos nós sós, sen o mar e sen o barco. Nós. Estamos xa na recta final deste especial, estamos rompendo todo, de feito temos aquí na nosa mesa a ver se me entero ben, a Paula e a Pablo, dous alumnos do instituto que se escoitabachedes antes, Hola, que tal, como estades? Hola, bons días. Moitísimas grazas por saírvos do guión comigo, encántame isto. Quero saber que tal o estades pasando, porque non sei se virades un programa de radio por dentro algunha vez. Eu nunca. Non, a verdade eu tampouco. Nin podcast en vídeo, nin nada, pero isto que é? De velos, pero non de estar nel. Ao mellor ver algún vídeo en TikTok, pero en vivo, nunca. David Iglesias, temos ese TikTok aí, Tedes que seguirnos en TikTok, en redes, en todas partes. Ben, seguimos. O que quero saber é que vos parece, claro. Bueno, é unha experiencia distinta, non? Ao que temos acostumado aquí, pero bueno, está bastante ben, a verdade. Sí? Sí, estamos tan acostumbrados a velo no teléfono que velo en persona é como moi impactante. Ves todos os ordenadores, as cámaras, os micros. As mesas de son, todo. Unha locura, non? Moi impactante. E preparar o programa, porque claro, vos, todo o que estamos a escoitar ata o de agora é feito por eles.
que eu só dou paso, así que que tal foi, como levaste a conformación do programa, os ensaios e demais? Eso moi ben. Eu paseino genial nos ensaios. Tamén, sí. A verdade é que levamos un bo tempo preparando isto e eu creo que quedou bastante ben. Canto vos gusta Luisa Villalta, que descubrimento. Sí, non sei canto foi, este mes enteiro, todo de Luisa Villalta seixa. E queda sempre para vos, hai que recomendala moito que se, pois, hai que facer ese espallamento, non? Por aí adiante. Bueno, ai, que nerviosos están. Pois están facendo ben, sí, non? Hai que darlles folgos a estes nenos, imos rematar, pero claro, quería sair un pouco do guión para ver que tal o estabades pasando. Ademais, sei que non estades nunha boa época, porque agora de exames como vai a cousa. Bastante difícil. Moi difícil. Non, todos os que estades aquí 10, eso seguro. Eso xa falo con Pilar, agora, profe de elite en lingua galega, e sacades un 10. Moitísimas grazas, Paulo e Pablo. Bueno, o que seña, moita sorte nos vosos exames. Oxalá. Exacto. Imos ir pechando o programa e imos facer dun xeito tan bonito cun poema a cargo de Uxía Bernárdez, mentras vai soar o himno galego interpretado por Nelly Alonso neste especial do Día das Letras Galegas en Radio Coruña. Verdade que non podíamos rematar mellor, agradecendo moitísimo a toda a equipa do IES Isaac Díaz Pardo, tamén a xente do Concello de Sada, o equipo de Radio Coruña, como non, a todos vos por estar aí outro lado da radio e a todos vos por estar nesta biblio, prestar tanta atención, pásalo tan ben, aplaudir cando hai que aplaudir e demais. Así que, Uxía, adiante, e Nelly, ti tamén, cando queiras. Para rematar, do seu poemario Música reservada, 1991. Na irredutível claridade deste soño, pasamos e pasan sobre nós as horas a ler palabras vivas de poetas mortos. Mortos a súa vez sobre outras vidas, desvividas nas palabras que, sen fin, son por eles, para nós, modos de empeño. Vivemos, mais morrendo de poetas que soñamos viver sempre minutos de auga eterna. Pero máis unha vez estas palabras, este soño que se escapa, fica e segue, é o sangue do poeta condenado ao traballo de dar vida á súa morte. O aplauso máis longo do mundo para o himno galego co que rematamos. Moitísimas grazas por estar connosco. O aplauso máis longo do mundo ten que seguir porque é o máis longo do mundo. Moitísimas grazas. Grandísima xente a de hoy es Isaac Díaz Pardo. Chegamos ás 2 da tarde. Hoy por hoy a Coruña. Tema Chacón.